E por onde comenzamos? Pois cara ao sur, polo Miño, pola terra de Pablo. Moi ben, vome para cara ao sur. Que tal? Vos vides do norte, non? Me gusta ahora dar roldas por... Hombre, Fanego, familia Fanego. Como estamos? Moi boa noite. Vos sodes os papás de Pablo, non? Efectivamente, os pais de Pablo, sí. Eres o pai e ti eres a nai. Justo. Moi ben, dixo a nai, non quero falar eu, que fale o pai, entón vou falar coa nai, que é a que dixo que non quería falar. Que tal, como te chamas? Merchi. Moi ben, Merche. Que tal está Pablo? Bien, está contento e moi contento. Está contento, vamos. Sabes o que me gusta a min de Pablo? O peinado. Efectivamente, é unha característica que o describe xa por todos os concellos onde fomos e reconóceno fundamentalmente, bueno, por a súa voz que tamén é moi linda, hai que dicilo, por o seu pelo que destaca. Sí, non destaca. Aparte que os que non temos pelo... Vamos, no meu caso, podo intentalo, deixalo por un lado e por outro non. Bueno, tamén é posible, pero a todos se chega. Eu tamén chegarei a eso, se Deus quere. No, ti tes unha boa mata, non te preocupes. Oye, e isto que traedes aquí é algún... Eso que traemos aquí é un agasallo da terra do xamón, que por excelencia xa se sabe que a Cañiza é a terra do xamón, entonces nos dixeron, dille a Galloso que vaya preparando o paladar e que lle meta o dente cando chegue de salí, e se non lle chega que lle mandamos máis, que disfruten del. Correcto, o segundo está feito, xa avisaos que non vai chegar, evidentemente, probámolo a saúde da... Xamón da Cañiza, mi madre. Efectivamente, despois dun zumo de laranxa, non sabes que ben entra un... moi rico. O contraste de sabores. Te dille que non me chega. Vámonos de paseo con Pablo, por favor. A ver a onde nos leva. Adiante, Pablo. Na Cañiza, dende a terra do xamón, queremos prestar todo o noso apoio ao noso representante, Pablo Couto. Moita sorte. Moitas gracias, Miguel. O eslogan da Cañiza é a Cañiza non ten perdas, igual que non ten perdas Pablo Couto. Físicamente, como cantareiro, creo que vai ser o número 1. O noso produto por excelencia é o xamón. E o segundo produto que vamos a exportar para toda Galicia é Pablo Couto. Desexámoslle uns éxitos maravillosos e por eso vamos a brindar Viva todos con Pablo Couto. Viva Pablo Couto! Ola, luareiros e recanteiros. Estou aquí con Pablo Couto, que é o meu sucesor no recanto do Miño, o que lle auguro un moi bo futuro como cantante. Estamos en Aldea Guntín, Camping Cañiza, con uno de nuestros usuarios al que apoyamos, que es Pablo. Claro que sí, estamos aquí no camping de maravilla, relaxándonos e co grupo de Small Thrill. Desde la Casa Rural do Resero le deseamos a Pablo Couto una larga carrera de éxitos. Muchas gracias, Conqui. Imos para Luar Galloso. De Pablo Couto e o xamón da Cañiza, ahora vou para aí, Lucía. Imos escoitar como se estrea o representante do Miño nesta edición de Recantos. Faino coa morena da miña copla, Pablo Couto.